Todo a punto en Caldas para o arranque dos actos do 25N. O Concello programou diferentes iniciativas que contan coa implicación dos centros educativos do municipio. Na campaña deste ano tamén colaboran os comerciantes da Praza de Abastos, o Centro Comercial Aberto, os hostaleiros da Vila e 90 establecementos. Todos eles súmanse a unha campaña na que evidencian o seu rexitamento á violencia de xénero, tinguindo os seus locais de negro. O alcalde salienta a implicación de toda a localidade na loita contra a violencia machista. Eu creo que está dando os seus frutos, pero que non por elo vamos a deixar de seguir traballando en este camiño, porque entendemos que é o único camiño. Isto somente se pode ou solamente se vai a solucionar con educación e con difusión, non? Entonces, este ano eu creo que somos aínda máis ambiciosos que nunca e desenvolvemos un programa amplísimo. Entre as actividades programadas, obras de teatro e a andaina solidaria. Esta iniciativa, prevista para o día 24, xa ten cuberto o cupo de participantes. Domingo 24 temos a andaina solidaria que xa se fai, levamos facendo varios anos, que este ano pois ten unha acollida masiva, xa temos 310 participantes. Ten a saída dende as Palmeiras. O acto institucional do 25 de novembro será nesta ocasión e se o tempo acompaña no Paseo Román López. Este ano facémolo no Paseo Román López, fora se o tempo nos acompaña, se non trasladámolo ao auditorio, no que van a participar os centros educativos Alfonso VII, Encarnación, o Colexio San Clemente e o Colexio San Fermín. Por certo que nese acto presentarase unha canción e un videoclip elaborado polo Colexio San Clemente que cederon ao Concello para a súa difusión.